Nesa aposta polo turismo xoga un papel moi importante o aeroporto de Peinador, as famosas rutas e o famoso lío político que se ten nestes últimos meses acaecido por culpa de esas subvencións, esas rutas novas que van para onde deben ir ou non deben ir. O que está claro é que ata aí ben pouco era o propio Concello de Vigo, a propia Tenencia de Alcaldía a que xestionaba esas rutas. Agora esa política tomou na propia Xunta e a partir de aí as cousas parece que non van como tiñan que ir. Onte anunciábase que definitivamente hai ese Vigo-Bruxelas para o 27 de marzo, pero curiosamente o voo de Londres é o propio Concello que paga. Como ve esa situación do aeroporto de Peinador dende Tenencia de Alcaldía e como pensa que se tiñan que ter feito as cousas? Bueno, eu creo que eu teño dito, o que está acontecendo coas líneas aéreas e cos 3 aeroportos galegos é un auténtico despropósito. Un exemplo moi claro. A Xunta de Galicia subvenciona unha conexión como é Vigo-Bruxelas e resulta que un concello como o de Santiago, que tamén ten subvención por parte da Xunta de outras líneas, está intentando crear a súa propia línea Santiago-Bruxelas. Decir, isto é un despropósito. Decir, eu che subvenciono a ti para que tú me fagas a propia competencia a min, porque se a Xunta está subvencionando Vigo-Bruxelas, subvenciona outras líneas en Santiago, bueno, pues ahora resulta que el Concello de Santiago lles falla a competencia a propia Xunta. É un despropósito. E eu sempre o dixen, é dicir, eu creo que tiñamos un camiño bastante ben marcado. Eu me reunín hai máis de un ano cos outros dous concelleiros de turismo, co de Santiago e co de Coruña, e aí chegamos a un acordo que era moi simple. E así o expusemos a Xunta de Galicia. Manteña as líneas que temos actualmente, daquela nos tiñamos Londres, manteñamos estas líneas e vamos a abrir novas líneas, pero facendo un equipo complementario entre os 3 aeroportos. É dicir, se eu quero Bruxelas, pois que Santiago, imagínate, pois fale de Múnich, ou Coruña fale de Ámsterdam. E vamos a ir ampliando. Que a Xunta, cos cartos que a Xunta nos asegure as líneas existentes e logo as outras complementarias entre Xunta e Concello, cos concellos podemos aportar algo. E había un acordo das 3 cidades, non había loita entre as 3 cidades. Os 3 concelleiros de turismo estábamos de acordo. Bueno, chegamos a esa primeira e única xuntanza coa Xunta e foi a Xunta que dice, no, a partir de ahora negocio coas compañías. Ben, pois ten a súa potestade de negociar. Cando veu que eso tampouco servía, se crea un comité de rutas donde aos concelleiros de turismo se nos aparta, moi ben, se convoca aos alcaldes e ese comité de rutas, evidentemente, como se demostrou, non ten servido para nada. E en que punto estamos? Estamos en que mentras temos un aeroporto como Sá Carneiro de Oporto que está medrando, os 3 aeroportos galegos nos estamos pelexando entre nós e as compañías aéreas frotándose as mans. Porque evidentemente a competencia entre os 3, que significa? Que as líneas aéreas van a poder exixir máis precio por abrir unhas novas líneas aéreas. Se ten demostrado con Vigo-Londres. O sea, Vigo-Londres que o asume o Concello costa 650.000 euros, cando hai 2 anos, dende a Concellería de Turismo, este mismo voo o subvencionamos por 350.000 euros, cando daquela si tiñamos unha colaboración coa Xunta. Eu creo que é ben fácil. Que ocorre? Que un goberno, como é un goberno da Xunta e do Partido Popular, ten que gobernar. E ten que poñer orden en isto. É a Xunta quen ten que poñer orden. É a Xunta quen ten que decidir esta é a planificación de acordo cos 3 concellos e miren vostedes, e de aquí non se move nadie. Esta planificación, cando se deixa o libre albedrío de que cada quen poda negociar, pois evidentemente os resultados está aí. Vamos a ter un Vigo-Bruxelas, vamos a ter un Santiago-Bruxelas competindo un cor outro. E posiblemente un Santiago-París tamén. E posiblemente un Santiago-París. É dicir, é un auténtico despropósito. Sobre todo, decía eu, ese Santiago-París, que sería de baixo custe, cando aquí é un voo que non ten axudas de ningún tipo, que en principio é o fin das axudas, non? Conseguir estabilizar un voo, non? Bueno, para que o día de mañán non necesita axudas. Claro, vamos a ver. Esa política de que decir de que non se repitan voos en Santiago ou en Coruña ou en Vigo, pois parece que non se leva a cabo. E que se está dando unha auténtica, eu creo, contrasentido en todo isto. Vamos a ver,
Se unha administración subvenciona unha línea aérea é para axudar a compañía a introducir esa línea. E logo aí ten que haber un traballo entre a compañía e a propia administración de promoción dos destinos e desa línea, que foi un pouco que se fixo desde París, con Vigo-París, e se fixo ben, Para que? Pois para que chegue un momento en que esa línea este consolidada e non necesitemos seguir subvencionando. E, polo tanto, os cartos que nos aforramos en subvencionar unha línea xa consolidada os utilicemos para abrir novas líneas. Ese é o camiño que todo o mundo entende. Pero aquí a Xunta está facendo absolutamente todo ao revés. Primeiro, non subvencionamos líneas que xa estaban, como o caso de Vigo-Londres, que dixo que non. Abrimos unha nova línea, pero resulta que permitimos que outros concellos intenten esa mesma línea que nos abrimos aquí. Claro, eso é un auténtico despropósito. Mira, eu sempre digo, e os nacionalistas sempre decimos unha cousa, necesitamos ter unha visión clara de país. Necesitamos ter unha visión donde todo o mundo teñamos dunha vez claro que se Galicia vai ben, Vigo, Santiago, Coruña van a ir ben. E se Vigo, Santiago, Coruña van ben, Galicia vai ben. E en este sentido os localismos non levan, como se ten demostrado, a ningún sitio. O que sí ten que haber un goberno galego que teña claro este proxecto de país e que nos poña firmes a cada quen e nos diga, no, mantemos as líneas que existentes e vamos a crecer ti por aquí e ti por aí. Pero que estamos vendo ahora mismo? Que é un auténtico despropósito porque son as compañías as que están dicindo onde queremos invertir e onde non, e iso non pode ser.